Bueno, hai unha serie de cambios, de novos retos que, obviamente, temos que facerlle frente a estes desafíos en moitos ámbitos, no ámbito da gobernanza, da financiación, da transferencia, facer tamén a ciencia atractiva para o investimento, e aí, obviamente, falado con Facenda, con o conselleiro, temos que ver como somos capaces de diseñar mecanismos que fagan atractivo o investimento do capital privado na ciencia, para desenvolver empresas de base científica, algo que se fai moi habitual, digamos, en Estados Unidos, e que significa coller un produto de investigación e intentar transformado nun produto de mercado, e iso xenera, se se acerta, un enorme puro económico, todo o que son as spin-off, as start-up, digamos, todo este argot que existe e que é básica e fundamental. E, obviamente, tamén temos que ter unha visión que integre ao conxunto das áreas aquí presentes que teñen que ver ca ciencia, co coñecemento e ca investigación. A segunda pregunta era para que? Para que a facemos? Obviamente, unha lei ten uns obxectivos, ten unhas finalidades e ten, en definitiva, unha razón de ser, uns eixos principales que a xustifican. E aquí falamos dunha serie, creo que son 8 ou 9 puntos, 8 en concreto, que, en certa medida, van estar orientados a recoñecer os principios que vayan na nova lei. Por unha parte, a especialización. Isto é algo que tamén plantexamos no plan estratégico de I+D+I, e é algo obvio. Non podemos ser bo en todo, vamos a ver no cual temos capacidade competitiva, capacidade de poder competir a escala internacional cos millores, e vamos a intentar especializarnos aí, tendo en conta tamén que son as líneas que máis futuro, que teñen un gran futuro para a capacidade, para impulsar tamén a actividade económica. E hai basicamente dous en este ámbito, que por unha parte é a biotecnoloxía, e por outro ámbito é todo o que ten que ver coas tecnoloxías, co que se denomina no argot tecnoloxías profundas, inteligencia artificial, cuántica, etcétera. Temos que especializar e ten que a lei recoller este ámbito. Tamén todo o que ten que ver cos recursos humanos, é dicir, a carreira investigadora. Aquí xa temos un decreto, pero sería tamén integrar este decreto na norma e ir tamén adaptándoa ás novas figuras de contratación. Básicamente, tamén outra liña importante é intentar reter, pero atraer tamén, en certa medida, talento, coñecemento e facer co ecosistema ese atractivo para isto. Outro é o financiamento. É dicir, todo está moi ben, pero isto hai que pagalo, e non é barato, como todos saben perfectamente. Está mirando para min Campa, que sabe perfectamente o que costa isto. O financiamento non é fácil en ámbitos como a investigación sanitaria ou outros ámbitos. Aí hai que ter un financiamento estable por a parte pública, plurianual, estable, e tamén facer atractivo o financiamento privado, como dicíamos anteriormente. Habrá que ver que instrumentos pode ter a comunidade autónoma ou pode demandar a comunidade autónoma ao Estado para facer o atractivo e para que o capital privado poida investir. E temos exemplos, non moitos, desgraciadamente, non moitos en Galicia, pero algún exemplo moi interesante en Galicia de onde, cando se mezcla investimento privado con coñecemento, ten un resultado moi positivo. Depois tamén todo o que ten que ver ca transferencia e a innovación empresarial, é dicir, favorecer o impulso das empresas de base científica, tamén xestionar as infraestructuras científicas dun xeito coordinado e dun xeito ordenado para non ter que ter duplicidades de grandes infraestructuras científicas. Hai grandes recursos que teñen un enorme coste e temos que ser capaces de favorecer e darlle un rango legal para poder facelo, que haya cooperación, que haya coordinación, que haya evitar duplicidades en este ámbito. Tamén todo o que ten que ver ca difusión territorial, é dicir, intentar chegar a todas partes, ou que o coñecemento poida chegar a todas partes e poder generar dinámicas de innovación no conxunto do territorio. Neste ámbito hai unha figura que plantexamos no plan estratégico, son os planes locais de I+D+I, que é unha figura
instrumento novo que estamos diseñando a súa metodoloxía. Vamos ter unha xornada en decembro e posteriormente tamén a finais de primavera un congreso. Estamos traballando con diferentes axentes para intentar facer unha metodoloxía de innovación no mundo local, nos concellos, tanto na perspectiva da xestión dos servicios, igual que facemos na comunidade autónoma ca compra pública innovadora, intentar facelo tamén no ámbito local. É dicir, para elaborar a lei temos que contar coa participación de todos. Aínda que esta é unha lei que obviamente ten que ter un departamento que a xestione, que é o departamento, neste caso, de Ciencia, a través de GAIN, non é unha lei só de un departamento, porque hai innovación sanitaria, innovación no ámbito empresarial, hai diferentes ámbitos do que significa a innovación e tamén a ciencia, no cual cada un de vós terá que escribir a súa parte, por decirlo así dun xeito moi resumido. Se trata de ter a agregación dos elementos que cada un dos departamentos que están involucrados en este ámbito